Boas noites, falamos de deportes. Porto do Son contará este verán con actividades de deporte na rúa e tamén obradoiros para a xuventude. Ante a suspensión este verán das escolas deportivas pola COVID-19, o Concello de Porto do Son pon en marcha Deporte na Rúa tras chegar a un acordo coa empresa encargada das escolas deportivas. Esta nova actividade, que se vai realizar nos Sardíns ou en caso de mal tempo no pabillón Santa Irene, está dirixida ao público en xeral e desenvólvese de 9 da mañá a 2 da tarde. A máis distos, martes e xoves realizaránse actividades deportivas no pabillón. É un verán un pouco atípico, por non dicir moi atípico, entón, como tivemos que cancelar as escolas deportivas polo COVID-19, chegamos a un acordo ca empresa que tiña contratación destas para facer un poquinho unha actividade ao longo deste verán. Serían os meses de xullo e agosto, e son actividades dirigidas un pouco ao público en general, tanto a xente do Concello como a xente que nos visita nestes meses. Entón, a idea son actividades que van de luns a sábado, desde as 9 da mañán hasta case as 2 da tarde, en horario de mañán. Van a ser no xardín, en caso de que o tempo permita, faga bo e non faga unha nordestada moi grande. En caso de que houvese que facer ou suspender algunha actividade deportivas no xardín, pasaríamos ao pabellón polideportivo de Santa Irene. Por outra banda, dende a Concellería de Deportes preparan tamén o programa Xuventude na Rúa, dirixido á mocidade do municipio e aos visitantes, con actividades de grafiti, surf ou orientación, entre outras. Desenvolverase todos os venres de xullo e agosto. Arrancar este viernes, van a empezar con grafiti. De feito, a última plaza, contábamos con 15 plazas. As 15 plazas xa se cubriron, ahora acaban de chegar ao último correo, pero que sí vamos a ter unha reserva, porque os talleres independientes, que é un taller a semana, empezamos esta semana con grafiti, seguiremos con jornadas de surf, orientación. Son actividades enfocadas ao aire libre e sobre todo para a mocidade daqui deste Concello e de que nos visitan, sempre dándolle prioridade a xente que está empadronada. Que pasa? Por que facemos a reserva? Facemos a reserva porque se, por exemplo, un neno non pudese vir ou non quixera vir a certo taller, sempre damos a posibilidade de poder tirar desa reserva. O sea, chamaríamos e diríamos: mira, queda unha plaza, 2 plazas, 3 plazas para este taller, interésache? Sí, pois, entón poderían vir a esas actividades, xa que temos un cupo moi pequeno, polo menos poder cubrilo.